Os alumnos da materia de Paisaxes e Sustentabilidade do Instituto Sánchez Cantón organizaron nesta xornada un debate arredor de diferentes propostas de mellora que expoñen para o tramo final do río Gafos. Como convidados acudiron o alcalde da cidade, o presidente da Asociación Ecoloxista Vai polo Río e o presidente da Asociación de Veciños de San Roque. Ariadna e Noelia foron as encargadas de dar a coñecer estas iniciativas, centradas na recuperación do río Gafos e na rehabilitación dos muiños de Soler. Si, pola miña parte, tamén queremos reclamar a rehabilitación dos millos de Soler, que son os que se atopan aquí ao lado do instituto. Yo voy a falar de lo que podríamos, cómo podríamos mellorar, que podríamos añadir para mellorar o río Gafos, para que estivera mellor. Por exemplo, controlar os verquidos do río ou eliminar o aparcamento, porque está contaminando e afea tamén a vista. Tamén podríamos añadir un paseo fluvial ou árboles para mellorar a vista, vamos. Pois esperamos que saia o mellor posible e que máis ou menos que Pontevedra se deixa de conta pois dos problemas que temos e que se poidan tomar medidas. Estas alumnas dixeron que agardaban que o alcalde non fose un deses políticos que só atenden os casos máis mediáticos. O que Lore respondeu facendo un análise de todo o que se fixo nos últimos anos no río Gafos. Dixo que en relación á rehabilitación dos muiños de Soler faría todo o que estivese nas súas mans. Noelia, alumna de terceiro da ESO, quixo rematar a súa intervención lembrando unha frase de Albert Einstein, na que di que o mundo non está en perigo polas malas persoas, senón por aquelas que permiten a maldade.